Sou un deses que están na estrada e cando poño precaución, precaución, e cando poño stop... que a verdade me encanta o meu traballo, sabedes? A estrada é a miña oficina. O asfalto é o meu compañeiro. Aquí teño o respeto dos condutores. Que digo respeto? Aquí teño o seu cariño. Adeus! Quítate de en medio, payaso! Chao, papá! Ahí estamos, Oye, ¿qué tal? Digo che unha cousa, da gusto verte traballar, da gusto verte traballar cando non estás lesionado, claro. Estar ben? Isto, temos un traballo moi importante, Cholo. Sí. Entendes? Depende todo o tráfico rodado do país, depende de nós. Sobre todo este cacho, máis ben, non? Bueno, este cacho de país é máis grande que Andorra. Sí. Entendes? Pues están pendiente de nós. E que hai en Andorra? Que hai en Andorra? Nada, vamos alá, estás listo, veña. Veña, cando queiras. Ave paleta purísima. Sen matascos concebida. Pero... ¡Cholo, está paleta! ¡Está paleta! Teño a desde os 9 anos a paleta. Lo que empezaste a traballar con 9 anos. Con 9 anos a traballar e con 4 a fumar. Buah. Es un fenómeno. Esta paleta comprei na a propósito así. Vixe que ten os dous. Pa diante quieto, había... Pero no, este é a boa. Mira pa aquí. Firmada. Por Manu. Manu Tenorio. Que Manu Tenorio? Manuel Fraga. Me firmó a paleta. Pero... ¡Manuel! ¡Manuel Fraga! ¡Manuel Fraga! Fra... ¡Fraga! ¡Fraga! Ese sí que sabía inaugurar, Fraga. Joder, qué tío. Teño visto inaugurar una línea discontinua. Un fenómeno. Una vez allí estaba haciendo a Ponte de Rande y parei, ¿no? A Fraga, ¿eh? Pues un día así, ¡plas! ¿A qué fixo? ¡Que no nos abierda de ahí! Exigeu pa diante. ¡Que lle deba gana! Exigeu, non parou. Poñerlle o stop a Fraga mal, porque xa sabes que él todo o que fora rojo... No, rojo non o podía ver diante. No. El o chofer, cando había que ir pa dereita, dicíalle, pa dereita. E cando había que ir pa izquierda, dicíalle, po outro lado. Bueno. Bueno, vamos, ¿o qué? Sí. Eu estou, Venga, estamos. Venga, vamos. Arrancas tú. Vai. De ese lado. Vai. ¿Dónde veñe? Para. Primero de ahí, veña. Eu paro aquí. Vale. Eu paro aquí, tú dalle de ahí, venga. Venga. Dalle de ahí. Dalle, máquina. Ahí está. Para, Para tú, para tú. Para. Para tú un pouco. Vou eu. Toma. Toma, Eva. Toma, bomba. Y así 8 horas. Vamos alá. Venga. Dale para aquí otra vez. No. Julián, somos... Antonio da Cancela debeu se divorciar, que levaba un papel de Kleenex na bandeja de atrás do coche. Digo che unha cousa, Somos uns fenómenos, tío Maiseu. Imos como a tiros. ¡Dios mío! Sí, veo anoite, veo anoite encima de nós. Eclipse. Julián, Cholo, que tal? Como estades? Que tal? Que tal, jefa? Como estamos? Aquí estamos. Que tal? Todo ben? Para arriba e para baixo, como sempre. Que bueno. Tal, jefa? Pasou? Nós estamos ben aquí. Teño unha noticia que darvos. Sí. Canto tempo levades traballando aquí na empresa? ¿Canto tempo levades na empresa vos? 15 anos levamos todos aquí na empresa. Cantaos da vida, verdad que felices, sí. Felices, ilusionaos. Pois eu quería decirvos hoxe que aquí na nosa empresa... Bueno, nosa nos cobramos 1000 euros cada mes. Bueno, xa, bueno... Claro, di nosa, como... Na miña empresa... A súa é de seu pai, que, pero vale, bueno... Bueno... Decir, vale. Bueno, na empresa bueno, de... Bueno, que heredou seu pai de seu abuelo, sí. Pero bueno... De que enseña a empresa? Efectivamente. Como...
É como cando do discurso de Navidad ao rei, e di, estamos todos juntos en esto. Bueno, máis ou menos. Máis que outro. Bueno, como dicía, na empresa Paletas e Contratas, Paletas, sempre apostamos pola última tecnoloxía. Sí, señoras, e aí a vista está. Sí, sí. E despois de moito investigar, o noso equipo de I+D atopou o noso equipo de I+D... Braulio de Informática. Sí, ben. Atopou un invento que vai a revolucionar o vosso traballo. En serio? Pero eu pensaba que tecnolóxicamente tocáramos teito. Bueno, estamos cagando nun váter a pulso. Ai, sí. O palomo buchón. Claro. Bueno, vos sabedes cal é o vosso traballo, non? Claro. Tráfico. Sí. Regular. Pues regular. Regular, no. Muy bien feito. Sí. Que regular. Ven, vinde conmigo, por favor, Cholo, Julián, vinde por aquí. Porque quero vos presentar a alguén un invento que eu creo que vai a cambiar a vosa vida. Estades preparados? Hostia. Nerviosísimo. Isto leva o panorama arriba, que polla. No. Avances, guárdalos. No. Y esto... ¿Y esto qué? ¿Esto qué vería siendo? Estos son dos semáforos. ¿O qué? Dos semáforos. Nunca oíra tal cosa. No, ¿para qué venían sirviendo? Pois o semáforo sirve para regular o tráfico. Fai exactamente o mesmo que a nós. É que aí está a cuestión. Fai exactamente o que facedes vós. Joder, pero isto é unha maravilla. Nada más, así, xa o fan eles e non, xa non temos que facer nada, estamos aí ao lado deles, é listo. Pero isto é unha maravilla. Isto vai nos facilitar o traballo muchísimo. Unha pasada. Joder. E digo, isto como funciona? Isto, pois, cando a luz se pon en verde, significa que os coches poden pasar. E cando a luz se pon en rojo, significa que os coches teñen que parar. Espectacular. Isto é espectacular. Sí. O sea que non, xa nos olvidamos disto, nada máis que darlle aquí o botón. Verde, amarillo, pa, pa, pa. Isto é unha pasada. Espectacular. Unha... Esto es un adelanto. Esto es un adelanto espectacular. O sea, dale, rojo, verde, bomba. No, Julián, a ti no te has que dar a ningún botón. ¿Cómo que no me queda que dar a ningún botón? Entonces, ¿cómo van para pa cambiar de color? Porque los semáforos están programados para cambiar de color eles solos. ¿Cómo? Cambian. Están programados para cambiar de color eles solos. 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 Ah. Pero que isto é unha maravilla que non hai nin que darlles. Isto é unha maravilla. Pero, hostia. É que isto... Non temos nin que darlle o botón. Non hai que tocarlo. Xa cambian eles solos, cada pouco tempo van cambiando. Como Toni Cantó. Exactamente, tal cual. Que maravilla, tío. Espectacular. E como sabe un semáforo que o outro cambiou pa cambiar el? Como se comunican eles? Coño, porque están conectados entre eles, hostia. No, a ver, porque... Ay, de repente... Estáme dicindo que cando un se pon verde, o outro sabe que está en verde. Ponse en vermello.
Pero cada lado. Pero es una... ¡Puah! Pero que tú daste cuenta de lo que está pasando. Come, claro. Es que ahora con esto ya no tenemos que hacer nada de nada. Nada, no hay que hacer nada. Ahí quería llegar yo, efectivamente. Claro. No tienes que hacer nada de nada. Ahora estoy no pillando yo. Bien, pues alégrame, porque a mí costaba me decirlo, menos mal que. Ahora, jefa, tengo que decir una cosa también con sinceridad. Vamos a trabajar menos. Entonces, como a todas las empresas, al trabajar menos queremos cobrar más. ¿Cómo que queredes cobrar máis? Sí, normalmente nas empresas o que máis cobra é o que menos traballa. Entón, claro. Nos adaptándonos a eso, que agora hai unha tecnoloxía que hai que manejar e todo isto... Personal técnico especializado. Non moito máis, pero algo máis, o 30%, o 40%. A máis responsabilidade... Que carallo de máis sueldo ides ter se vos estou dicindo que non ides facer nada? Non ides facer nada de nada. O sea, ides para a vosa casa. Estades despedidos. Quitou o noso traballo. Quitou o noso traballo, puta inteligencia artificial do carallo. Artificial. Puta inteligencia artificial. Puta inteligencia artificial, son dous semáforos. Sí. De vergonza, jefa, de verdade. Imonos, Julián, aquí xa non hai nada que teña sentido. Que me parió 20 anos na empresa, joder. Que vergonza, nos gustaba a nos. Espera un momento aí. Para, jefa, veña aquí. Veña aquí. Tranquilo. Pero... Diga unha cousa. Os semáforos eses, eh? Semáforos. Aí sí, aunque señan automáticos, eles non van vir solos pa obra. No. Terá que haber unha persona, ou dúas, que os suban e os baixen da furgoneta, ou suben e baixen da furgoneta eles solos. No. A que no? Necesitamos unha persona... Inteligencia artificial, puntito para papá. Sí. Pregunto. Que nos vai baixar e subir da furgoneta? Pois vai nos subir e baixar da furgoneta un especialista que temos contratado que se chama DJ Ámbar. Intentar falar con él, intentar non andar a hostias con él. E este é o especialista? Ah, sí? Estudiou en Estados Unidos. ¡Nio! Que estudou? En Estados Unidos, en todos. En todos os estados. Dios. Que estudaches ti? Que estudiaches ti? 5 anos en Harvard. En Harvard, licenciado en subida e baixada de semáforos. Logo... O tipo Harvard os semáforos. Pero logo hai que estudiar 5 anos pa subir e baixar os semáforos dunha furgoneta. Iso se faz na furgoneta blanca. Se faz nunha de cor e outro ano máis de máster. Podes saber canto vai cobrar por subir e baixar o semáforo da furgoneta DJ Mamba? DJ Ámbar. Ámbar. 3.500 euros. ¡Ostra! 3.500 euros por subir e baixar os semáforos eses, home. Pa cobrar iso tens que ser moi bo. Bueno, hai cousas máis importantes que ser bo. Ah, sí? E que é máis importante? Ser fillo da xefa. O sea, que vai facer o traballo solo porque é fillo de usted.
Mamá, por favor, que nós tamén somos fillos teus, joder. ¡Claro que vos sodes idiotas perdidos! ¡Vamos!